Pois vamos de entrevista en entrevista neste venres, despois de falar da cultura, da toponimia, de a memoria do Concello do Irixo. Agora nos quedamos no Carballiño, porque temos aquí nos estudios de Radio Carballiño Cadena Ser, acompáñanos a concelleira de Servizos Sociais, de Igualdade e Sanidade do Concello do Carballiño, Silvia Baranda. Moi bo día, Silvia. Hola, bo día a todas e a todos. Bueno, pois o motivo principal, aínda que vamos a tocar un pouquiño de todo, pero o motivo principal desta cita de hoxe é que, pois, por fin podemos dar, xa o dábamos a semana pasada, esa boa nova de que se resolve unha situación que durante moito tempo tuvo a moita xente pois moi preocupada, que é a situación do servizo de axuda no fogar, que ven xa de ser definitivamente pois adxudicado, que despois, como dicíamos, de un tempo de moita problemática, non? Pois sí, a verdade é que, bueno, cando aterricei nesta concellería, que foi fai ano e medio aproximadamente, pois si me topei cunha situación que bueno, xa era insostenible cando eu cheguei. Entonces, bueno, era unha situación na que as traballadoras reclamaban que cobraban tarde, o servicio evidentemente non era o que como tiña que ser, porque, pero bueno, ao final que nos sufren son os usuarios, porque se a traballadora non está contenta, había baixas, había... E bueno, eu me topei con esta situación que intentámosla resolver medianamente ben ca empresa. Nos realmente a empresa pagábamos ya a día en forma e o día, pero bueno, si é verdad que, bueno, a empresa por X motivos levaban os pagos un pouco atrasados. Bueno, tamén hai que destacar que a eles tamén lle debían cartos, evidentemente tiñan contratos con Xunta, con outros concellos que igual non estaban tan ao día, e levaban os pagos retrasados. Esta xente, estamos falando de xente que realmente necesitan estes cartos, porque as traballadoras son persoas que chega o día 1 ou o día 2, entran a hipoteca ou entra o préstamo po coche, teñen que comer, teñen que pagar luz, teñen que pagar recibos, e chegaron a manifestarse precisamente por a situación complicada que tiñan. Exacto, chegaron a manifestarse. Nos intentamos solucionar por as boas coa empresa, intentar pois que pagaran, pero bueno, pasados uns meses e non se solucionaba, bueno, pois ao final renunciaron, conseguimos que renunciaran ao contrato e bueno, contratamos outra empresa e mientras non quitábamos os pliegos novos. A día de hoxe contratamos, está en unha empresa que foi a adxudicataria, que se firmou o contrato con elas a mediados de febreiro, e bueno, intentamos apostar por o servicio, digamos, para que non volver a pasar o mismo. De feito, antes estaba pagando a hora a empresa a 16 e a 18 euros, e agora vai co IVA a 25 euros e algo os días semanales, e domingos e festivos a 27. Entonces, bueno, un pouco é pois que para que non volva a pasar o problema, que a empresa actual non teña os problemas de liquidez e as traballadoras non sufran, nin as traballadoras nin os usuarios, como ben digo, porque ao final que non máis o sufren son os usuarios, pero bueno, as traballadoras evidentemente teñen que cobrar, que non creo que lle sobren os cartos a ningunha delas. Por que se tardou tanto en facer esta concesión? Porque se falaba de levar os pliegos adiante xa hai moito tempo. De feito, bueno, as traballadoras pedían que se axilizase canto antes, incluso hubo que recurrir, como decías, a unha empresa ponte mentres non se facía a adxudicación. Pois mira, ao principio primeiro pasaba porque tiñan que renunciar á anterior empresa. A anterior empresa estuvo como 6 meses pagando con retraso e non había maneira, porque eles pensaron que iban a cobrar o que eles debían e que iban dar solucionado o tema. Entonces, a forza de estar insistindo, bueno, pues mira, si non dades, o único que vos queda é renunciar ao contrato. E, porque, bueno, non sabéis un expediente e leválo, porque ten que pasar por a Xunta, porque o órgano de contratación da Xunta supón 6 ou 7 meses, polo menos, mínimo, e depois que resolvan a favor nosa do Concello. Entonces, bueno, pues a nosa idea pues era eso, que le renunciaran e si é verdad que tamén nos últimos anos a eles lle subiu moito o coste da vida, porque subiu o gasoil, subiron os salarios, e eles iban a un precio que despois está un pouco desaxustado. Entonces, bueno, pois entre que empezamos, os pliegos son uns pliegos moi completos. Estamos falando dun valor de 4,5 millóns de euros.
esta adxudicación. Sí. Esta adxudicación. Entonces, non se poden facer unhos pliegos en 2 días. Tuvemos un montón de reunións, revisar todo para que non nos quedara nada colgado e revisar precios, revisar entonces, bueno, un pouco foi o estudio de todo, estudio de viabilidade, o estudio de outros contratos, de outros que había noutros concellos, consultar moito por teléfono con outros concellos, tamén máis grandes que a nós, incluso as problemáticas distintas a parte das nosas. Entonces, bueno, é un contrato moi complicado e moi completo e que ten que ser detallado moi minuciosamente para que non nos pillemos as mans en nada. Entonces, bueno, si é verdad que quitámolo pois o ano pasado e tuvemos un pequeno problema que había unha pequena... podía dar unha pequena confusión o tema do día da entrega da documentación, como as empresas esperan o último día, houve varias que quedaron fora. Entonces reclamaron, tuvemos que ir á Xunta, retrasou todo, tuvose que abrir outra vez o plazo, retrasouse un pouco todo. E bueno, ahora por fin, e gracias a Dios, pues temos un novo contrato por 4 anos, bueno, 2 máis 2, en caso de que a empresa este contenta, que espero que sí, e nós, que espero que tamén, e evidentemente traballadores e usuarios estemos de acordo, pues serían 4 anos. Entonces serían 4 anos de relativa tranquilidade na atención aos nosos maiores. Decíades tamén que comentabas antes que se amplía ou se mellora, non, o pago da hora. Isto repercute nas traballadoras ou repercute na empresa? Como funciona? Isto repercute na empresa e ao mesmo tempo nas traballadoras. Repercute na empresa, que evidentemente a empresa vai ter liquidez e as traballadoras están cobrando a día, están tendo teléfonos móviles, cada unha está suministrando, supuestamente ahora teñen que traerlle un coche para a súa mobilidade tamén, para que se movan. Entonces, quero decir, igual económicamente non se nota tanto, pero si se nota en outros factores, ademais de que eso, que está garantizada, ou quero pensar que está garantizada con este aumento, supón un esforzo por parte do Concello de cartos que ten que aportar, pero que non teñan o problema que puderon ter ca anterior empresa de pagos pois a día 15 ou a día 20, ou incluso en algún caso que tuvemos que pagarnos. De feito, nós tuvemos que facernos cargo do pago da nómina do mes de marzo do ano pasado e da extra, de unha parte da extra de decembro tamén. Entonces, bueno, era un pouco, pois, digamos que non volva a pasar eso, que non ese problema, e que as traballadoras, sobre todo, non volvan a pasar por a situación que tuveron que pasar. En canto a prestacións para os usuarios, que melloras lle supón este contrato ou se queda igual en canto pois a horas de prestación, de atención, etcétera? Bueno, os servizos. As horas de prestación, evidentemente, danolas a Xunta, e a Xunta danos as mesmas horas. Sí que é verdad que, por exemplo, a Xunta, por exemplo, a un usuario que ten 60 horas, igual ya subiu a 80, pero nos danos 3.500 horas mensuales e nos sigue dando as 3.500 horas, non nos vai a dar máis. Entonces, isto é un problema. É un problema porque se nos antes atendíamos, imagínate, 100 personas e agora a determinadas personas lle subes en horas, supón que vas a poder atender a menos personas, porque a nos non nos dan máis das 3.500. Se lle suben os usuarios e non lle suben os concellos, o que deberían é subir e as mesmas horas que lle suben aos usuarios, que ya suban os concellos. Se non ya suban, eso supón que, xa digo, si realmente se lle prestan a atención das 90 horas que se lle dan a algúns e que lle subiron a algúns hasta as 90 horas, en vez de atender a 100, imos ter que atender a 90 ou 85. Entonces, bueno, os servicios, sí, porque nos incluímos no pliego servicios de peluquería, porque hai que pensar que moitas persoas maiores non se poden mover, sí, non saen da casa, entonces vanlle ir a atender un peluquero, peluquera, barbeiro, atendelos, podoloxías, masaxes, quero dicir, esos van incluídos. Antes eran milloras, ahora van no contrato. Entonces, bueno, personas, sobre todo pensando en personas con pouca movilidade ou ninguna, que esas persoas necesitan ser atendidas, necesitan ter unha vida dentro do que cabe o máis xusta posible. Entonces, si, vai X milloras que repercuten, xa digo, tanto no usuario como na traballadora. O caso de que non teña que poñer o seu coche e asa un coche, de que non teña que utilizar o seu móvil e teñan un móvil, etcétera, etcétera, pues son cousas que se van a repercutir tanto nas traballadoras como nos usuarios. E en canto ás listas de espera, como está a situación? Porque claro, esta é unha área complicada, cada vez temos máis xente maior e cada vez máis necesidade.
Sí, a lista de espera que é un pouco que che digo, non só poñemos cartos e xestionamos, levamos o traballo, pero as listas de espera, as listas ben nos dadas da Xunta. Sí. Son os que valoran, son os que dan os grados, son os que organizan as listas e son eles os que nos dictan en que orden vai a lista. Entonces, normalmente vai no grado que teña de dependencia. O grado 3 é o grado máis alto, evidentemente unha persona con grado 3 con pouca mobilidade ou ningunha son os primeiros que están na lista, depois grado 2 e grado 1. Pero isto vai decirse, o que che acabo de decir, que ao non ter máis horas, evidentemente non podemos dar máis das que nos dan e a lista de espera si necesitaríamos que en vez de 3.500 nos digan 5.000, evidentemente desde a Xunta, pero non é o caso. Entonces, como non nos dan, pois sí, que temos lista, sobre todo en persoas que teñen un grado 1, que teñen unha relativa mobilidade, igual persoas maiores, pero que viven soas, pero teñen unha mobilidade, e claro, se dan un grado 1, pois están no fondo da lista, casi. Entonces, igual, supón unha espera de case un ano. Bueno, pois polo menos decíamos que con este novo contrato se garantiza inicialmente eses 4 anos de tranquilidade tamén para as traballadoras e usuarios. Aproveito tamén a presenza da concelleira, que tamén é responsable de sanidade, porque ahora que falábamos da Xunta, que temos pendiente aí unha entrevista para trasladar a Xunta tamén esas carencias que temos na área sanitaria, que son evidentes e que todo o mundo comenta, non? De retrasos na atención primaria, falta de médicos, moito movimento de médicos. Hai algunha novidade? Pois mira, eu levo desde o ano pasado solicitado reunións e a día de hoxe non teño absolutamente ninguna resposta. Entonces, mira que todos os plenos nos preguntan o mismo, que eu non sei cal é o motivo que non nos den que non nos concedan esa reunión. Non sei se a última reunión que pedina para que fora algún responsable da plataforma, evidentemente, porque considero que eles están ao tanto de todo o que está pasando, igual que a nós, porque eu como usuaria do centro de saúde vexo que pasa, que cada vez que vou, non vou moito, pero cada vez que vou atendo un médico distinto, entonces é imposible facer un seguimento dun paciente, pero é que eles mesmos se me queixan, porque os médicos mesmos a mí me dicen: Silvia, é que é imposible atender ben a 60 pacientes nunha mañá. Claro. Como ten algún, 60 pacientes nunha mañá teño 5 minutos para velo, que entre que se quitan a camisa e a poñense pasaron os 5 minutos. A maioría dos usuarios son persoas maiores que lles costa moverse, que lles costa desvestirse. Entonces, digo, é imposible. Entonces, digo, é un servicio que necesitamos, un servicio de sanidade xusto e digno, e non ter que esperar, porque se estás con 40 de fiebre, ter unha cita dentro dunha semana. Entonces satúranse as urxencias, así se saturan, están en urxencias saturados. Pois nada, que non hai aínda reunión, eu non sei, porque ademais esta cuestión incluso dividiu o voto nun dos plenos entre os socios de goberno, é dicir, non sei se por parte do socio de goberno hai algunha axuda neste sentido, non? Xa que teñen pois igual unha relación máis directa. Pois eu creo que eles tamén solicitaron, pero seguimos á espera. Creo que tamén solicitaron no seu momento, pois que mantuveran unha reunión con nós, pero neste momento non sei cal é o motivo que non nos lanzan, na verdad. E entonces seguiremos, e se non é por as boas, pois haberá que salir á calle outra vez. As cousas como son, porque a sanidade é algo primordial. A saúde é algo que non debemos xogar. Entonces, digo, eu considero que se por as boas non nos atenden, non digo por as malas, a guerra non vamos ir, está claro que xa hai bastantes, sí, por desgracia, pero pois igual hai que manifestarse para que nos fagan caso. Pois agora que falábamos tamén dos socios de goberno, aproveito xa estes últimos minutos para preguntarlle a Silvia Baranda como están as cousas con ese próximo traspaso da alcaldía, si vai a ser, se hai algunha novidade, se está pechado algo ao respecto por parte do PSOE. Pois mira, de momento non teño constancia de que haxa nada pechado, nin de que haxa absolutamente nada cerrado. Si é verdad que, todo pasa por que renuncie o noso alcalde, que tampouco sabemos se vai a renunciar ou non, e neste momento pois está de baixa, ten a súa problemática, e entonces claro, ese posible escenario daríase si hai unha renuncia, pero de momento pois non sabemos se vai haber renuncia, se non vai haber renuncia, e tamén dependemos do partido un pouco, porque en caso de que se chegue a dar, pois dependeríamos do que nos marque o partido, pero está claro que nós ante unha votación ao Partido Popular, pois o máis seguro é que quedáramos fora do partido, que nos pusaran do partido. Entonces,
A ver, estamos pendientes dunha reunión coa executiva provincial e a esperas, bueno, tamén de a ver que sucede estos días. Logo, marxe do que diga tamén a executiva provincial, hai que recordar que logo cada un dos concelleiros tería tamén decisión personal, non, ao respecto. Sí, as actas son personales, non son do partido, independientemente que cada un se presenta por un partido, son personales e aí é libre e cada un pode votar o que lle parezca e o que lle conveña. E nestes días entendo que habería varias reunións ao respecto, porque, bueno, o lógico é que os concelleiros do Partido Socialista tivesen unha postura unánime, pero, bueno, podería darse a situación de que se mantivese a alcaldía en funcións, podería darse a situación de que todo o Partido Socialista decidise unánimamente a postura, ou incluso que cada un decidise a súa. Sí, eso chegado un momento, pois xa digo, veremos o que pasa. Nos, si é verdad que temos toda a semana reunión do grupo de goberno para tratar diversos temas do concello e problemas que podan surxir e, bueno, en algún caso pues falamos, pero a postura non está determinada neste momento, porque xa digo, dependemos de moitas cousas, dependemos de que Paco renuncie, de que Paco se incorpore, agora sabemos que está mellor e pues eu espero e desexo que se incorpore o antes posible, está claro, e despois depende, bueno, xa digo, a parte do partido, cada un é independiente e votaría no seu momento, pois como o sinta ca cabeza ou co corazón. Eu normalmente penso máis co corazón ca cabeza, a veces pois desearía ver feito as cousas máis con cabeza en vez de con corazón, pero bueno, normalmente fago as cousas con corazón e, bueno, a veces me equivoco, outras veces non. Bueno, aquí, claro, tamén é certo que se xogaría unha expulsión que cando se asinou ese acordo non se xogaba, porque senón moita xente se pregunta, non, que cambiou neste tempo, porque nese día suscribistes ese pacto todos os concelleiros. Claro, que nos nese momento tampouco sabía moi ben, o sea, non contábamos que o partido, porque constábanos que en algúns concellos de España pois houbera algúns pactos, PSOE e non pasara nada. Entonces, bueno, o problema é que nos nese momento solo, bueno, ya abriron un expediente a Paco porque, bueno, seguíamos gobernándonos, no fondo estábamos gobernándonos, pero xa digo, ahora, visto que despois de aquel día se lle abriu a Paco, a nos consta que a día de hoxe, se votamos, estamos fora. Entonces, bueno, pois xa digo, non sei, e está claro que se algún de nós pues, quere seguir na política e representando a un partido que consideras que están as túas ideas nese partido, pois non podemos votar a favor, pero bueno, como non sabemos se nos vamos dedicar a política ou non, eu de momento, como se me dedico a política parcialmente, bueno, dedicolle moitas horas, pero teño meu traballo e teño, pois non sei a verdad que decisión tomarei, non o sei. Bueno, pois o saberemos próximamente. Graciñas a Silvia Baranda por visitarnos hoxe. Moitas gracias a vos.